500 hectáreas queimadas, esas son as terribles cifras que nos deixa o incendio de Porto do Son, un auténtico inferno, segundo o seu alcalde, que esta madrugada ameazou as casas dos veciños de algúns dos lugares que compoñen este concello Barbanza. E malos días para os montes galegos, o concello de Porto do Son é dende onte un completo inferno, así o definiu o seu alcalde. Os veciños das parroquias de Baroña, Xuño e Camaño loitaron durante esta noite, colaborando coas brigadas para que as lapas non chegaran ás súas casas. Os diversos focos xurdidos neste concello suman máis de 500 hectáreas afectadas e témese que o peor poida chegar esta noite. Así espertaban os veciños de Porto do Son esta mañá, co ceo completamente cuberto de fume e unha paraxe dantesca. Os incendios continúan sen estar controlados 24 horas despois de que comezasen as lapas. Tras o inferno vivido onte en Porto do Son, esta mañá registrábanse novos focos de lume, un no lugar de Vistiboi, parroquia de Xuño, e outro aquí mesmo na parroquia de Queiruga. Parece que temos un lume controlado, dali a media hora, unha hora, volve a haber outro conato de incendio. Ahora, por exemplo, aí en Vistipoi, na aldea de Vistipoi, na parroquia de Xuño, pois están outra vez vivendas amenazadas. A situación é desesperante. Os 5 focos que se registraron a media tarde de onte convertéronse nun gran incendio que mantivo en vilo os veciños de Xuño, Camaño, Queiruga, Baroña e Ribasieira. Onte viveuse bastante mal toda a noite, pero os veciños, pois, cada un co que podíamos, con agua, con caldeiros e con, en fin, con pouco menos que hai na forma de temperatura que estamos vivindo xa hai uns días. Tanta noite sobre as 3, 4 da mañá, aquilo non hai calificativo. Que tivemos que desaloxar a máis de 700 veciños aquí da parroquia de Xuño, de Camaño e de Queiruga, en principio para salvar as viviendas e as persoas. Tivemos que levar a Casa de Cultura tanto de Xuño como de Queiruga, como de Porto do Son. Tivemos que evacuar a xente que estaba acamada, a minusválidos, aquí as ambulancias continuamente a levar a traer xente. Onte tamén ás 4 da tarde que empezou o incendio en Castro de Baroña, tivemos que desaloxar o camping Castro de Baroña, 3 vivendas. Cerca de casas, hai un montón de zonas queimadas con casas detrás, xente que coñece que tivo que estar pois toda a noite para que non lle afectara as casas. Non sei cantos brigadistas había, coches bomba, había un camión nodriza da Xunta de Galicia para cargar agua, chamamos a empresas de Ribeira para que viñeran de coche nodriza para abastecer agua. Protección Civil de Porto do Son, de Ribeira, de Boiro, de todos os concellos da comarca. Vamos, máis colaboración imposible. De momento non hai confirmados danos persoais, tense constancia de que onte a noite un vehículo da Garda Civil quedou totalmente arrasado. Incluso aquí queimous un coche da Garda Civil, 2 guardias civiles por segundos non quedan atrapados, porque me contaban os guardias civiles que estaban aquí, parece que o lume estaba a 300 metros e nada. Cando se dando conta, estaban rodeados, eso, vamos, era así continuamente. Controlabas aquí, descontrolabas ali, a xente nerviosa, quería quedarse nas casas, que non quería salir, quería que decían que era o único que tiñan, que se que perdían a vivenda, que preferían morrer dentro con ela. Está ardendo todo, hai un montón de focos, entonces cos medios existentes que hai, tampouco, tanto sean os helicópteros como os hidroavións, como as brigadas de a pé, e que tampouco teñen moitos máis sitios a donde ir, porque hai un montón, entón non se poden centrar en un solo, co gal é moi difícil de apagar, é moi difícil de atajar. Axudado pola forza do vento, o lume continuaba hoxe arrasando esta paisaxe do Barbanza, descontrolado e sen dar tregua a aqueles que arriscan a súa vida para combater con el. Unha desgracia para todos, tanto pos que lle toque, lógicamente máis, pero tamén pos que non lle toque, porque isto, bueno, este é devastador, este é desolador, todo o que hai. Vamos, un agradecimiento a todos porque aquilo era, vamos, eu non sei como o inferno, pero parece que era un inferno, vamos.